Os lobos máis atrevidos volverán este sábado 6 de abril a desafiar a montaña da Fonsagrada. A localidade luguesa celebra a sexta edición da Ruta dos Lobos, unha proba cicloturista que destaca pola súa dureza e unha das máis agardadas polos amantes do bike. Nunha semana completamos 450 inscricións, que 25 temos tamén 25 persoas para a visita guiada. É unha ruta que vai enclavada precisamente en Fonsagrada neses paisajes insospechables, magníficos que temos ali. A nova edición desta destacada ruta, que foi presentada na Deputación coa presenza dos seus artífices, terá un percorrido parecido ao do ano pasado. Cambiamos, temos máis ou menos 13 kilómetros de cambios do ano anterior, que cambiamos unhos sendeiros, pasa por unhas novas rutas de senderismo, como é a carretera da República. Baixará polos marxes do río Lamas e Suarna e volverá a pasar por maravillas naturais como a Seimeira de Vilagocende ou a Ferreiría de Vilar de Cuíña. Haberá de novo dúas rutas a elexir, unha corta de 30 km e outra máis longa de 53. Mantense nesta a subida a Pedras Apañadas, 1000 metros de desnivel durante 9,5 km, pasando de 250 metros de altura a 1250. Un tramo moi destacado polos participantes que en sí a converten nunha propia competición. Cronometrámola, digamos, e a xente sube tamén aí a ver canto se consigue mellorar a marca do ano pasado, e, bueno, hai piques entre eles tamén. Unhas 100 persoas fan posible esta proba. O vicepresidente, como responsable provincial e alcalde fonsagradino, quixo agradecer o traballo destes organizadores. Dentro dunha orografía complicada, precisamente, ese traballo minucioso para que a ruta se poda desenvolver como se vai desenvolver é fruto precisamente destas persoas que hoy nos acompañan aquí neste Salón de Actos da Diputación. A celebración do evento comeza xa o venres coa Lobo Escalada, Que é unha carreira de cronometrada que vai desde unha das rúas máis baixas da vila ata unha das máis altas, que é a Praza do Concello, e son máis ou menos 400 metros. O sábado, ás 11 da mañá, sairá a ruta ciclista desde a Praza do Concello e pola tarde o Cidade de Lugo simultaneamente desenvolverá unha xincana para nenos de 4 a 15 anos. A medida que vayan chegando, os participantes dispoñerán dunha zona de lavado para as bicicletas no campo da feira e duchas no polideportivo. Pola noite terá lugar unha cea con sorteo de agasallos.